Que tal? Moi boa noite. Seguimos falando da Feira do Grelo durante esta semana e pechamos, precisamente porque estamos a venres, hoxe comezan as actividades, o domingo día grande, e agora falamos directamente, baixamos a Horta, con unha produtora, con Cintia Arias. Moi boa noite, Cintia. Boas. Pois falamos dunha Feira do Grelo que evidentemente todo o mundo nos falou do mesmo, o tempo, pero a vos vos afecta máis que a ninguén, supoño que estades ata arriba de auga xa. Sí, xa non se pode nin camiñar polos prados, está todo enchoupado, e eu, que levo desde 2017, non recordo que chovera tanto e tanto tempo seguido. Sobre todo porque, a ver, os grelos tampouco son un produto que requiera tanto, con frío estaría estupendo incluso para eles, un pouco de auga vale, pero se alguén fai mal é monte auga, imagino moitísima. Sí, tamén depende un pouco de como os cultives. A xente que os cultiva máis en plano e sí que poden estar máis anegados de auga, ou a veces fanse regos, que é como máis tradicional, e, dalles un pouco de alivio se estes así un pouco levantados. Inda así sigue sendo moitísima auga. Pero de non se por esta sucesión de borrascas, por chamar de algún xeito, porque isto, como ti ben dís, non o coñecíamos, parece que non había algo así, dende que hai datos no 84, 96 ao 10 ou algo parecido, estamos nun momento que fastidia ademais unha boa colleita, porque depois do que ano pasado fora regular, este ano parece que viñan ben, non? Sí, viñan bastante ben. Nos últimos anos xa hai bastante problema, así, coa mosca da col, eu creo que ao facer menos frío é unha praga que vai como arrastrando dun ano para outro, que nós, como vamos facendo rotacións, pois vamos salvando un pouco, pero este ano tiña boa pinta, a ver, aínda hai, non hai queixa. Eu tampouco me queixo, na miña finca polo menos, pero non falei moito con outros produtores, entón non sei como van eles. De cantidade e de calidade estamos falando. Sí, home, a min gustaríame que fixera algo máis de frío, que sempre sube máis los azúcares. Pois para venderlos en As Pontes, para venderlos nunha feira que ti que vas ás diferentes feiras, toda unha referencia, non? A Feira do Grelo das Pontes, aparte dese valor sentimental que ten para a xente, que imos camiño do medio século, é unha feira que a pouco que se porta o tempo, a xente, todo o mundo consume grelos, non todo o mundo consume o mellor cogomelos, ou non todo o mundo consume mel, pero todo o mundo consume grelos. Sí, a ver, sobre todo xa a xente máis maior. Todo o mundo non. Non? Consumir, sí. Vir á feira a compralos, xa non tanto. É algo que se está perdendo, e a feira sí que acude moita xente para buscar produto de calidade e, sobre todo, como para facer acopio para todo o ano, entonces sí que compran moita cantidade para poder conxelar, preparalos e conxelalos para telos. E na feira máis semanales, que estamos todos os sábados aquí no mercado, veñen xa para máis semana a semana. Pero sí, certo que a xente nova non ven tanto a comprar grelos. Daquela toda esa historia da IXP, por exemplo, que dá para a xente que estamos un pouco máis informados ou que estamos falando dela, pero a xente lle dá igual IXP que non IXP, se vai ao mercado, merca o grelo de sempre. Sí. Home, saben que é un produto que se produce aquí facilmente e de momento, non nos fai falta a IXP. A IXP vexo máis sentido cando xa transformas ou queres mandar a outras comunidades, porque sí que agora hai en algún supermercado destes grandes que veñen as navizas e os grelos e fixades a procedencia é que veñen de Portugal, incluso de cultivos hidropónicos. Pero na venta directa non nos fai moita falta a IXP realmente, entón vamos tirando así sin ela. Porque vos non chegades a grandes superficies, xa non digo ti con Alera, digo en xeral. Non nos interesa. Non chega a grandes superficies. En Vieiteiras, que é o nome da nosa granxa, non nos interesa porque facemos venta directa e estamos contentos así. Falabas ao momento de fitosanitarios, porque falabas desa praga da mosca. Estamos falando de que un dos grandes problemas ahora mesmo na produción, o ter que traballar con fitosanitarios, outro, supoño que sería tamén o clima a día de hoxe, pero outro moi grande, eu supoño que son as xubilacións. É dicir, canta da xente que ti fuches coñecendo dende que empezaches que cultivar grelos o está deixando, non hai relevo. Sí. Primeiro, fitosanitarios, nós estamos en ecolóxico e só usamos cousas ecolóxicas. E no grelo realmente nunca utilizamos nada. Vos mesmas. Evidentemente vai haber venda que sexa con... Habrá venda que sí, cada vez hai máis prohibicións, gracias a Dios. Despois preguntábamos pola xubilación. Sí, a ver, era un cultivo que... Pero o maior problema agora, a día de hoxe, dende fora me dá esa impresión. Cada vez hai menos produción, sí. Tamén hai unha cara mala, que é perder toda a xente que cultivaba. É malo, pero a veces
non sei como decirlo sin chegar a ofender, o sea, estou moi agradecida a todas as señoras que durante anos estuveron mantendo os mercados e traendo os seus produtos e traballando. Pero creo que ás veces pecamos un pouco dentro de non darlle o valor real que tiñan os nosos produtos e poñamos uns precios excesivamente baixos, que non compensaban, porque con estas borrascas, ter que estar apañando agora horas e horas grelos para levar á feira é un traballo moi duro e eu creo que non se vía reflectido no prezo que poñíamos. E é certo que dende que hai menos productoras e como que nos profesionalizamos, tampouco me gusta moito dicer esa palabra, pero, bueno, como que nos é o que te refires. Estamos subindo o prezo e é un prezo que creo que ahora xa se está acercando aos prezos xustos que deberían ter. E non sei se é que ao haber menos produtoras, pois vamos podendo subir un pouco o prezo ou, bueno, non sei, é unha reflexión que deixo aí. Non sei se o mellor ti, como que traballa nisto, tes unha visión sesgada tamén de que a xente valora iso, é dicir, a xente quere un produto de calidade, non lle importa pagar máis porque sabe o que vai comprar, ou iso pasa coa xente que os vai comprar a vos porque sabe o que vai comprar, que realmente a cidadanía sigue sin valorar. Mira, sabes que non son os que valoran máis? Os que algunhas veces botan nabos. Botan eles os nabos e os van a apañar. Teñenme vido señores ou señoras ao mercado e dicir, mira, co tempo que fai, prefiro ir aquí, pagar que seña, por non ir ali, poñer o traxe de augas, e que sei o que é apañalos. Entonces, normalmente a xente que sí que os cultiva é a que non ten reparo en pagar un precio así máis xusto. Pero tamén temos a cara mala do mercado, por exemplo, é que, bueno, é algo, eu que sei, tradicional, a mí non me gusta o do regateo. Non sou yo persona de regateo, non sei se por a miña idade, que non estou acostumada, e no mercado sí que moitas veces ven xente a encontrar por prezo, vamos, porque realmente, se vos fijastedes últimamente nos prezos das grandes superficies, o grelo e as navitas están, pero moi por las nubes. E nós sí que temos uns precios máis axustados, sendo que creo que son xustos. Que podemos falar de prezos directamente. Sí, por exemplo, eu agora este ano estou nos vendendo a 3,50 e están aí en 3,50. E no supermercado van de 4 e pico para arriba, fijei-me outro día aquí nas Pontes, e, bueno, e de calidade, eu creo que, bueno, os grelos de aquí das Pontes, e a calidade que levamos ao mercado que é estupenda. Tamén estamos nunha zona xeográfica moi importante, porque Sí. estamos nunha zona na que xogamos un pouco as dúas variedades de grelo case. Non sei se estamos un pouco na fronteira, cando a xente fala grelo de Lugo, grelo de Santiago, pois o grelo das Pontes está aí no medio, non? Nos, a ver, as variedades foron un pouco, sempre din as señoras, o de Santiago e Lugo foron algo como as variedades primeiras que sacaron. Isto é un pouco complicado. O sea, variedades habría 150.000 variedades diferentes. Un profano como a min, que son ten de Santiago e Lugo, Claro. e grazas, que o mellor ni diso. Hai moitísimas variedades e nas Pontes, por exemplo, eu sei de xente que ten variedades que teñen de fai moitísimos anos e non son nin de Santiago nin de Lugo. Pódese parecer un pouco máis a unha variedade en concreta de Moncero. As variedades de Santiago de Lugo, se escoitades as señoras máis maiores, eu non sei en que época chegaron, pero chamanlle os nabos da agraria, porque empezaron a dar. En plan, poñede destes, que era unha variedade concreta con unha folla de tal forma, o nabo de tal forma. Para sacar unha variedade con un nome ten que ter unhas características concretas. E empezaron a dar esos nabos, entón moita xente perdeu as sementes súas que tiñan na casa por traer esos nabos da agraria, que se chamaban eles. Despois, nas Pontes, a xente gustalle máis o nabo danse os dous, os de Santiago e o de Lugo. O de Lugo é un pouco máis tardío, pero a xente das Pontes normalmente gustalle máis a variedade de Lugo que a de Santiago, que son os grelos son máis grandes, máis verdes, non tan clariños, e o sabor un pouco máis intenso. Con máis acedos os de Santiago, non? Sí. Os de Santiago para mí son máis doces, E nós, por exemplo, temos variedades, temos un de Ordes que dá os grelos en decembro, que se xa os acabamos. Así que estamos agora intentando plantar máis variedades de grelos que nos dean desde antes hasta máis tarde. Falabas antes de como chegan os grelos de Portugal, e agora resulta que temos que falar de como chegan os grelos incluso de Perú, supoño, con isto do Mercosur. Como andas de asustados? Non creo que veñan os grelos de alá, pero vamos a ver. É que hai cousas que non teñen sentido ningún e hai discursos hoxe en día que tampouco chego a entender moi ben, como estáse falando moito de a eles deixanlles facer unhas cousas que a nós non nos deixan. Ese é un punto como
reclamando que queren aquí utilizar fitosanitarios que levan anos prohibidos. Levan anos prohibidos porque non eran seguros para a cidadanía, para a seguridade, para como cultivar, para non contaminar. Queremos volver atrás. Por un lado, eso. Despois din como despreciando os produtos de fora ou que ali producen máis barato, e que eu creo que o que había que mirar é a soberanía alimentaria de todos os povos. E hai que mirar polos de aquí e hai que mirar polos de ali. Ali tampouco interesa producir con esa man de obra, con non sabemos en que circunstancias ou... O sea, estáse... Non sei. O sea, o Mercosur dá moito que falar e habría que estruturar todo moito e non sei, agora Pero mesmo... notas inquedanza entre a xente do campo agora mesmo, co Mercosur, entre o que pasa e o que se vos conta, como para non estar asustados, non? Sí, eu non estou tan asustada porque fai go vento directo, teño un modelo que non, igual non se ve tan afectado por iso. Pero estou, bueno, para empezar estou totalmente en contra porque o sea, non é, o que deberíamos aspirar é a ter un sector primario forte que poidamos, o sea, que os povos señan os que defendan a súa forma de producir. O sea, é o máis básico que temos é producir os nosos propios alimentos. Non podemos depender de outros países. Iso me leva a pensar nalgo que estivo moi de moda últimamente, se falou moito dele, o quilómetro cero, a produción quilómetro cero, totalmente antagónico que está plantexando agora. É que non ten sentido. Parece que estamos dando É que pasos Europa a atrás, veces parece, non sei, que chamar, diría un insulto ahora, pero estamos na tele. É que por un lado parece todo un lavado de cara de quilómetro cero, de somos os máis guais do mundo, non contaminamos, non tal, pero vamos firmar un acordo para traer do outro lado do mundo produtos de primeira... Se queren facer acordos con outras, con tecnoloxía ou co que seña, pois que os faigan, pero que a alimentación quede fora destos acordos. Non ten sentido facer acordos sobre alimentación con países que están ao outro lado do mundo. E que ao final non estamos axudando, o sea, sempre con países do sur. E sempre somos do norte jodendo os do sur, así de claro. Porque que queremos traer? Produtos máis baratos para aquí, é que, non sei, non ten sentido. E ata que punto pode ser máis barato un produto que vende ali con mantemento? E se é máis barato, como pode ser máis barato? Hai que pensar un pouco niso. A costa de que? A costa de explotar a xente. Que non sabemos, e de saltarse as normas que aquí temos. O sea, as normas non contaminamos aquí, pero contaminamos na outra parte do mundo, danos igual. Entón, que sentido ten non contaminar aquí? É que, eso é que, non sei. De todo iso falarás tamén a propia Feira do Grelo, nunha charla que teremos o sábado ás 11:30, na que non estará Cintia, se estará outra xente, evidentemente estás convidada a estar no público e a aportar a tua opinión, que é moi interesante, pero imos rematar, se parece, como empezamos, falando da Feira do Grelo. A Feira do Grelo que, ao final, eu creo que acaba deixándovos un rendimento a vos importante. E outro caso como o de coller grelos. Hai que estar ali toda a mañá, é duro, faga o tempo que faga, pero eu creo que habitualmente o común é que acabedes todos os grelos que levades, ou non? Sempre. Sí? Nunca sobraron grelos. Sempre se acaban, sí. Anos que son bons ou... Os que son malos acábanse antes, pero sempre acabamos todos os grelos. Nunca vin que se fora a xente con grelos para casa. A xente ven comprar grelos e vai comprar grelos. Sí. Escolle os que quedan mellor e os que veñen máis tarde, pois os que quedan. A xente sabe escoller os grelos? Sí, hai moita xente que sí. E outra faise atendida, pero igual non entende tanto. Pero hai moita xente que sí que entende. E sobre todo aquí as Pontes, que tens moita xente que ten outivo, hortas, e sabe de que está falando. E sabe ben. E veñen moitos mirar antes do xurado, moitas señoras que me encantan, que esas señoras, eu reivindico que esas señoras señan o jurado. Moitas señoras que se presentaron durante moitísimos anos e agora xa non se están presentando. E veñen sempre mirar e dicir, vos teus son moi vos, hai ali Dani de Gondrete nos moi vos tamén, Lucía non sei que, Raquel, e veñenche decir, e dice, sí, tal, porque nos conocemos ao final todos e molaría que esas señoras, habría que coller aí o listado de cando se presentaron e chamalas pa xurado, que mellor xurado que eras non iba a ver. Iso que penso que perdimos un pouco de peso con respecto a cando empezou agora, porque claro, en máis feiras están aí os de Xestoso, igual teñen máis marketing que a nós, ou saen máis na prensa, non o sei, pero a xente que buscaba antes era o grelo das Pontes, ora ven buscar o grelo sen ter en conta é das Pontes ou é de Xermade ou é de Xestoso, non? Ou sí?
No, bueno, saben desta zona que hai moita xente que veñen, o sea, que compran aquí porque lles gusta Falando aquí. incluso da comarca que veñen ás Pontes porque queren o das Pontes. Sí, a xente Desde máis Neda da zona hasta... da costa e de Ferrol e por aí veñen hacia o interior porque saben que son máis rico. Porque teñen un sabor máis intenso os da costa porque non teñen tanto frío. Entonces sí que veñen ao interior, tanto Monfero como as Pontes, ou Xermade ou Villalba, sí que son bons. Abadín tamén ten unha feira moi grande. Tamén. E sí que me dá pena que se perdeu un pouco, igual está relacionado porque nós nas Pontes, o sea, viramos un pouco cara ao industrial igual, olvidándonos un pouco do sector primario, e sí que me dá un pouco de pena, cada vez somos menos produtores, e sí que vexo esos vídeos antigos de unha carpa invernadero ali no parque. Nos propios jardins aquí, mesmo era. Pero impresionante, a cantidad de xente que Era como participaba, andar polo metro, vamos. que envidia, O sitio máis cerca que a ti en esa época e era andar por aí que era... Sí, impresionante. Inabarcable. E ahora cada vez somos menos e que me dá pena, a verdad. Pero é a realidade social. Sí. Non ten esa presencia agora mesmo tampouco agro na No, localidade no. ni na xente. No, é unha pena. Bueno, non quedemos coa pena, quedemos con que se van vender todos os rineros. Sí. Niso a porta segura. Sí, Pois a poñerte un bo chubasqueiro, a coller un paraguas grande Sí. e a disfrutar desa feira traballando. moitas gracias. Grazas, Cintia. Con ela falábamos, ela é produtora, ela mellor que ninguén coñece o que nos imos a topar esta fin de semana. Agora animadevos, e o dito, hai de carpa en carpa para disfrutar da feira do Grelo. Grazas e boas noites.